Se non teñen plan e valoran o antigo, dense esta fin de semana un paseo polo barrio de San Lázaro, en Sarria. A Rúa do Porvir, coñecida na localidade como a dos Anticuarios, lucirá no seu esplendor para amosar as pezas bellas máis desexadas, aquelas que ulen a exclusividade, a colección. A vila celebra unha nova edición da súa feira de antigüedades e restauración e fano segundo avanzaron na súa presentación no Salón da Diputación cun cheo total de postos que virán de toda Galicia e de Portugal. Aumentamos 4 expositores, pasamos de ter 22 o ano pasado a ter 26, algún que xa non puido vir porque estaban xa todas as carpas cubertas, entonces encantadísimos de que isto siga crecendo e, bueno, ano que ven teremos que mirar de traer máis carpas para que podan vir todos aqueles que queiran. O recinto feiral estará aberto durante todo o día, de 11 da mañá a 8 da tarde. Aseguran os organizadores que o paseo irá acompañado de música, de mostra de coches clásicos e un espazo con música en directo para facer o mellor alto no percorrido. Este ano enfocamos este tipo de mobiliario antiguo á hostelería e o mobiliario Contrat. Entonces montamos como unha especie de café concerto. A parte da exposición na rúa, a Casa da Cultura acollerá obradoiros para nenos de cestaría, bisutería e xogos. Tamén será lugar para amosar traballos dos artesáns locais. Habrá exposición de bordados, de pintura e manualidades, de cabezudos, de costura creativa, de figuras de ferro, de maquetas de pedra natural, todo isto de xente sarriana. Un amplo programa promovido con axuda provincial. E a Deputación, evidentemente, ten que colaborar con coa promoción, pois, ao final é unha promoción socioeconómica, non? Todo listo, pero pendentes dun convidado especial. E tamén invitamos a vir o Sol. De non poder recibilo, non se preocupen. A feira estará protexida por unha enorme carpa por se aveciña nova borrasca.